¡Hola! ¡Hola! Son Lucy e quero vos ensinar a miña granxa. E, por certo, para os que non o saiban, esta non é unha granxa calquera. É unha granxa leiteira. Gústame pacer no campo, para que cando me vaya a muxir, moito leite poder dar, e que a banda látea se poida elaborar. Presento volá. Este, risito quesito. Está moi rico. A vos gusta vos o queixo? Din que sabe a beixo. O da culler é yogui yogur. Está un pouco chalado, pero é tan natural. E a quen non lle gusta taboxeado? Cando vai calor, non hai sobremesa mellor. A máis de mesiña é martilla mantequilla. Faise a dura, pero despois a branda é... ¡Qué locura! Untada está tan rica na torrada. Agata a nata e a máis doce fresca. Probástela con amor o dos? Todos xuntos formamos a Banda Látea. Somos un equipo xeñal e polo menos tres veces ao día tesnos que probar. Vou vos contar un segredo. O meu leite percorre un longo camiño antes de chegar ás vosas casas. O primeiro de todo é muxir, que consiste en un proceso de extracción con a axuda dunhas mangueiras como estas. Despois, o leite almacénase nuns tanques, onde é arrefriado para poder conservalo en perfecto estado. Despois, transportase, sempre ben fresquiño, a unhas instalacións onde é sometido a varios procesos. O máis importante é o de pasteurización, que poderíamos dicir que consiste en purificar o leite e destruir calquera xerme que poida conter. Como se realiza a pasteurización? Con cambios bruscos de temperatura. Lembrades que chegara ben fresquiño ata aquí, verdade? Pois agora quéntano moito e despois vólveno a refriar incluso máis cantes. E así, o leite xa case está listo para chegar ás vosas casas. Só faltaría o proceso de envasado e a distribución ás tendas e supermercados. Para poder dar un leite moi rico, as vacas como a min debemos comer moi ben. Por iso, alimentámonos a base de pasto e feo. O feo é erva secada ao sol que os granxeiros preparan na primavera e no verán, para que cando chegue o frío e non haxa erva nos campos, poidamos seguir alimentándonos. Sabíades que o consumo de leite remontase a miles e miles de anos atrás? Consumíanos os vosos avós e os avós dos vosos avós e os avós dos avós dos vosos avós. ¡Uf! E que miles de anos son moitos anos. E se o consumían todos eles e o seguimos consumíndonos, é porque tanto o leite como toda a banda látea somos uns dos alimentos máis naturais e completos que existen. Estase facendo tarde e vou meter que ir, pero antes quero vos dar uns consellos sobre hábitos saudables para que esteades tan fortes e sans como min. Debedes facer 5 comidas ao día: almorzo, media mañá, xantar, merenda e cea. E non debedes saltar ninguna. Cada día debedes tomar polo menos 3 produtos lácteos. Lembrade que hai que comer de todo: peixe, froita, leite, verdura, carne. E non podedes dicir que algo non vos gusta se non o probades antes. Dormir é moi importante. Se non descansades como mínimo 8 horas, non poderedes render no colexio, nin tampouco despois das clases. O exercicio físico é bo para o voso corpo, pero tamén para o cerebro.
Facede alguna actividad física por lo menos 30 minutos al día, 3 veces por semana. Puede ser correr, nadar, andar en bicicleta, patinar, hacer karate, xogar ao fútbol, ao rugby, ao que te prefiras. Hay un millón de posibilidades. Son consellos muy fáciles de poñer en práctica. ¿Farédelo? Confío en que sí. Agora, vou descansar para mañá do día poder gozar.